cestaría téxtil, coiro, vidro, xoiería, pezas únicas feitas a man cos seus creadores amosan en Arte San Froilán. O Centro de Artesanía e Deseño de Lugo abriu o prazo para elexir os 25 artesáns que acudirán á Feira do Outono. O 80% está reservado a artesáns da provincia, o 20% que queda para xente de fora. Queremos que sea totalmente transparente. Todos os artesanos da provincia recibiron xa unha carta para poder participar. A orixinalidade, innovación e que sexan produtos ecolóxicos e sustentáveis son criterios a ter en conta no proceso de selección. Queremos que a artesanía non solamente viva, non solamente perdure, sino que vaya que aumente, que progrese. Queremos que teña a posibilidade de vender os seus produtos. Os artesáns dispoñen de 6 metros cadrados para pôr a venda os froitos do seu oficio. En edicións anteriores, os beneficios chegaron aos 100.000 euros.